As bicis encheran Ribeira o 15 de xuño. O municipio celebra o Día da Bicicleta para impulsar este medio de transporte, sobre todo entre a poboación máis moza. Ribeira pedalará o 15 de xuño polo Día da Bici, unha actividade moi agardada no municipio. O punto de encontro será a Praza de España, onde se entregarán os dorsais a partir das 10 da mañá. A actividade dará comezo unha hora máis tarde, ás 11, e o percorrido será urbano e de preto de 8 kilómetros. Imos da Praza de España, vai ser Mariño de Rivera, Miguel Rodríguez Bautista, subiremos polo auditorio, daremos a volta pola parte de arriba das Avesadas, baixaremos por Xosé Ramón Barreiro, Rosalía de Castro, despois iremos para a Rúa de Galicia, chegaremos hasta a Romero Ortiz, despois colleremos todo o percorrido polo Malecón, Carolinas, daremos a volta ali na entrada do Paseo de Coroso e volveremos outra vez para as Carolinas, Malecón e outra vez para a Praza de España. É obrigatorio o uso do casco e aconsella que os participantes leven as súas bicicletas nas mellores condicións, todo para desfrutar dunha xornada diferente sobre as dúas rodas. Quería, pois a verdade, facemos o que é o día da bici, pois para que os máis novos se vayan familiarizando pois con este medio de transporte, non? Que primeiro pois unha aposta pola saúde, pola práctica deportiva, tamén unha aposta polo medio ambiente e tamén pola mobilidade sostible. Quería facer tamén un agradecemento ao Club Saltamontes que nos acompaña aquí Juan, ao GAEN e máis a Policía Local de Ribeira, e tamén ás tendas de Sportbike e Dalle Pedal. Para gozar o máximo deste Día da Bici lanzáronse diferentes recomendacións. A xente pois que siga as normas, non? Porque imos pola carretera, para que nadie caia, que non haga un golpe, que, como ben dixo Xavi, pois é un día para estar ca familia, cos amigos. É moi importante, porque sempre vai ir diante de nós o coche da Policía Local, non adiantar, intentar ir por un carril, iso é fundamental, para que todo saia ben. A partir de aí, pois creo que non vai haber ningún problema. Como ben dixo Xavi, é un día que o único que fai falta son tres cousas. Bicicleta, lógicamente, un casco que é obligatorio e ganas de pasalo ben. Despois do resto, pois xa ben solo. Haberá tamén hinchables un avituallamento e faránse sorteos ao finalizar a ruta. Agora mesmo hai 102 persoas inscritas e os interesados en sumarse ao Día da Bici de Ribeira poden anotarse ata 12 de xuño a través dun formulario que se pode atopar na páxina web municipal.